Hola, soy Irene del primeiro A. Imos estudar os microorganismos e ver como poden converter o leite en yogur. Para esta práctica de fermentación bacteriana do leite, imos precisar un yogur, leite, agua, 5 vasos, unha bandeja fonda, unha culler, unha pota, un paralimpo e papel filme. O primeiro que imos facer é por aquentar o leite ata que ferva e despois deixaremosla refriar ata que este morna. Mentre tanto, imos repartir o yogur entre os 5 vasos. Xa os temos completos. Botamos o leite que xa está morno nos vasos. E agora remexemos. Tapamos os vasos con papel film. Seguidamente botamos auga quente na bandeja ata aproximadamente a metade. Tapámoslo todo con un paralimpo e deixámoslo en reposo a temperatura ambiente durante 8 horas. Pasado este tempo, metémoslo no refrigerador durante 3 horas. Pasadas as 3 horas, temos o noso yogur listo para degustar. E este é o resultado. Neste experimento, o leite é fundamental xa que as bacterias transforman a lactose en ácido láctico mediante un proceso chamado fermentación, onde o leite vai se transformando en yogur. O leite férvese para eliminar outras bacterias non beneficiosas. A auga quente emprégase para activar o proceso de fermentación, xa que estas bacterias precisan de temperaturas altas para multiplicarse. É necesaria refrigeración, xa que así parase a fermentación, ademais de conservalo. Adeus.